bo día. Imos agora co sorteo Premini masculino. O sistema de xogo é o mesmo que no anterior, 4 grupos de 4 equipos. Os grupos A e B corresponden aos equipos do norte e os grupos C e D corresponden aos equipos do sur. Ao igual que na feminina, teremos que repartir os equipos de Santiago para cuadrar os grupos, o cual un iría ao norte e outro ao sur. Comentar que nesta delegación todavía non temos os campións, co cual irían como primeiro de Santiago e segundo de Santiago para o sorteo. Comezamos con eso, metemos o primeiro de Santiago e o segundo de Santiago no bombo. O que saia primeiro xogará en norte e o outro xogará en sur. Primeiro de Santiago disputará no norte e o segundo de Santiago disputará no sur. Comezamos cos grupos A e B do norte, sorteando os primeiros clasificados, que sería o primeiro de Santiago, Básquet Coruña U10, Rosalía de Castro de Lugo e Básquet School. Iremos sacando e colocándoos aleatoriamente nos grupos 1 e 2, no orden que saia. Número 1 do grupo A, Básquet School. Número 1 do grupo B, Primeiro de Santiago. Número 2 do grupo A, Básquet Coruña U10. E número 2 do grupo B, Rosalía de Castro. Imos agora cos segundos, que serían Compañía de María A, de Coruña, Goce Cidade 15-16, Tirso de Molina e Golfiño Sada. O número 3 do grupo A sería Goce Cidade 15-16. Número 3 do grupo B sería Golfiño Sada. Número 4 do grupo A, Compañía de María A. E número 4 do grupo B, Tirso de Molina. Facemos o mesmo proceso cos campións nos grupos C e D, que serían Sigaltec Lions, Salesianos A e Miraflores Ourense. O 1 do grupo C sería Sigaltec Lions. O 1 do grupo D, Salesianos A. E o 2 do grupo C, Miraflores Ourense. E agora vamos co resto dos equipos, que serían o segundo de Santiago, B-Bol Ourense, 6 do Nadal Vermello, PBB+, e Construcciones Álvarez Prol Omeco. Seis do Nadal Vermello sería o 2 do grupo D. Construcciones Álvarez Prol Omeco, número 3 do grupo C. PBB+, sería o 3 do grupo D. B-Bol Ourense sería o 4 do grupo C. E o 4 do grupo D sería o segundo de Santiago. E con isto finalizaríamos o sorteo.